Receita de aproveitamento para cando uses cabaza na casa. Outro día fixen chulas de cabaza na casa, e se non viches ainda a receita recoméndocho porque quedan deliciosas e son moi típicas desta época. E, por suposto, separei as sementes da pulpa da cabaza para aproveitalas. O primeiro que temos que facer, unha vez que temos as sementes separadas da pulpa, é darlles un auga. Podemos axudarnos dun coador e vamos darlle ben auga para limpar os restos de pulpa que podan quedar. Unha vez que quedan limpiñas, ímolas deixar secando nun pano seco e limpo. Secámolas un pouco e aproveitamos este momento para retirar aquelas que estén baleiras ou cortadas e deixámolas aí un día completo para que sequen ben. Ao día seguinte xa temos as sementes listas para facelas. No meu caso vou separar unhas poucas para poder sementalas na horta. En marzo, máis ou menos, pódense empezar a sementar. E as demais as boto na tixola e botolles un pouco de aceite en spray para que se doren mellor, un pouco de sal e agora vamos cas especias, que podes utilizar as que máis te gusten. No meu caso utilicei cúrcuma, pementa negra e cominos molidos. Deixamos que se fagan a lume medio, sempre tendo en conta que non se poden queimar, así que temos que vixiar moi ben. Empecei dándolles volta utilizando a espátula de madera, pero dime conta que así aplastabas un pouco, así que utilicei esta técnica super profesional de xitalas deste xeito para intentar que se doren por todos os lados sen que se queimen. E cando xa teñan este doradito, temos que asegurarnos de que están ben crujientes, ben feitas para que non saiban a cru. E agora as deixamos a refriar e xa as podemos meter nun recipiente para conservalas ou tomalas recén feitas. E así de doado é aproveitar as sementes da cabaza para facelas na casa. Isto podes usar de moitísimos xeitos, podemos comelos así, directamente, como snack, podeselle botar ao muesli, con yogur, en ensaladas, encima das cremas, para facer un pan. Bueno, isto ten moitísimas posibilidades e mira como cruje. Son un pouquiño máis difíciles de pelar que as de xirasol, pero bueno, son un vicio, E ao ser da casa a mí sábeme mellor, a verdade. Así que a próxima vez que utilices unha cabaza na casa xa sabes o que facer cas sementes.